Está con nosotros Óscar Cobos, el mestre de baile estudioso do casco histórico de Santiago. Óscar, que tal? Boas tardes. Primeiro presento a todos e para que despois do paso. Está con nosotros tamén Ángeles González Porto, é veciña empresario do casco vello. Ángeles, boas tardes. Está tamén Marcos Pombo, de a Asociación de Veciños do Casco Histórico. Boas tardes. Javier Raposo Martínez, historiador e guía turístico. Boas tardes, Javier. E tamén nos acompaña José Manuel Carballal Veiga, ele é arquitecto. Boas tardes. E tamén saudará Lisardo Núñez Pardo de Vera, que é abogado. Lisardo, boas tardes. Comenzamos. Son 3 minutos para cada un dos ponentes para comentar o seu punto de vista con respecto ao que acabamos de ver este vídeo impactante e despois, na segunda tanda, esa búsqueda de solución. Serían 2 minutos. Pero bueno, os 3 primeiros minutos para o mestre de baile estudioso do casco histórico con Óscar Cobos. Ben, boa tarde. Vamos a ver. Durante o ano 2022 fixe un traballo de censar, é dicir, saber canta xente vive exactamente na zona da Almendra do casco histórico compostelán. Para ello pedín o padrón municipal que me pasara os datos de ruas, prazas, cantóns, en fin. O caso, no ano 2000, nesta zona da cidade había 4.058 vecinos. No ano 2020, 3.077, é dicir, menos 981. Pero segundo cifras do Concello, do señor alcalde, que dixo outro día, aquí na Fundación Abanca, en realidade son 2.300 persoas as que viven na zona de Intramuros. É dicir, menos 1.758 vecinos en 20 anos. Eso sae que cada ano, dende o ano 2000, perde, non sei, unha media de 87,9 vecinos o día. Dramático. Dramático. Entón, cando se fala de causas, as causas son múltiples, é dicir, nunca hai unha única causa. Unha delas é o envellecemento da poboación originaria da zona afectada. Outra pode ser a falta de servizos, é dicir, por exemplo, carecemos dun centro de día para a xente maior, carecemos dun centro médico na zona, carecemos de algo tan básico como é un supermercado, ademais, do que xa temos. A conectividade por internet hasta non hai moito tempo era bastante deficiente, non sei se sigue sendo, a falta de plazas de aparcamento. Eu refiro-me a poboación, a esta desertificación do casco histórico, porque creo que a nai de todos os problemas, é dicir, non hai xente, os edificios, os inmobles deterióranse e todo o que conleva iso é o que vimos. As políticas urbanísticas creo que necesitan unha revisión. É dicir, unha política urbanística que non é capaz de fixar poboación necesita ser revisada. De nada vale coidar das pedras se non se coida da xente que vive nelas. E xa vou rematando. E, por certo, revisar tamén o que é o modelo turístico desta cidade. Non se pode basear simplemente nun modelo cuantitativo. O sea, batir récords, máis récords, para que? De que che sirve? Xa ese modelo é un modelo obsoleto. Xa non vai, se estivechedes en Venecia alguna vez, é o camiño polo que vamos. Penso que estamos a tempo de frenar e revertir. Xa pasaron uns 3 minutos. Moitas gracias, Óscar. Diseñades os ponentes que, por favor, se me axustan no tempo. Óscar, como bon artista, é impecable. Ángeles González, de veciña empresaria do casco. 3 minutos, por favor. Eu, a particularidade que podo decir que eu fun igual que aquí, tal vez igual que Marcos, que persoas que nacimos na zona bella, no seu momento, aí nos anos 60, e, bueno, iso sería xa, claro, na política de extinción, o tema este de entón, os datos que acabei de
solucións. Marcos Pombo, presidente da Asociación de Veciños do Casco Histórico. Marcos, os teus minutos son seus. Hola, buenas tardes. Bueno, nos de la asociación tenemos unos años dedicados nos realmente demandamos años de tempo e aos anos a todos os políticos que no Concello unha serie de situacións que se daban que o que facían, do noso punto de vista, era presentar esta actuación. Non sabía que sós que llevábamos 2000 e pico, pensei, 2300. Bueno, é terrible. Creo que un dato, sabía que a de Galicia publicara que o 25% da población que quedaba era maior de 65 anos e un de cada 10 era menos de 15 anos, ¿no? O sea, creo que para o presente do futuro, creo que a población local desaparecerá hacia a vez que non o desa, pois é porque non quere ver ou non quere mirar. Creo que eso que pasou no Concello. Creo que o Concello toma gran responsabilidade deste feito. Quer dizer, non pode ser, eu teño que mirar probablemente 17.000 persoas. Non pode ser que durante todo este tempo houbera este despoamento crónico, estes edificios que van cada vez un deterioro continuo e que ninguén do Concello quixera absolutamente nada. Por eso, en la Asociación de Vecinos, tenemos que organizarnos y demandar unha serie de servizos e tamén demandar unha humanización ou, por lo menos, unha interpretación máis humana con esa normativa de protección que temos no casco histórico. É dicir, non todas as persoas que vivimos no casco histórico podemos ou poden rehabilitar esas vivendas ao prezo que se dispoñen, coas condicións que se dispoñen, cos custes económicos e temporais que existen, e iso está facendo que moita xente prefira optar por irse con a súa familia a fora da zona bella, porque ao final o que é ineludible, o que é algo que está dentro da vida de cada nós e que buscamos o confort para nós e para a nosa familia, non? Así que penso que un dos pilares deste poboamento ven sendo esa normativa e esa interpretación da normativa do Concello, no que trato do asustado tamén, se debe a carencia de servizos. Hai que decir algo que é importantísimo a carencia de servizos. Me parece ademais non que fomos nós, os vecinos e vecinas do casco histórico, que a nosa asociación, foi a que demandou a fibra óptica. Porque ninguén do casco histórico anteriormente, do Concello, non o digo, non? Que estábamos no 2021, 2020, 2019, sen fibra óptica. Fomos nós que demandamos plazas de aparcadoiro. Non dicimos que ten que ser no casco, pero por lo menos unha alternativa, porque hai persoas que traballan fora de Santiago que teñen todo o dereito a ter un coche. Fomos nós que pedimos un centro cívico decente. Non, que temos durante 20 anos que non reunía as características que tenía que reunir. Bueno, como isto, outras características como os cortes de agua continuos, auga tutida, bombona de gas, da igualdade que asa, para que esa señora tenga que subir a bombona de gas, e continuas situacións que fan que a xente escolla libremente marchase da zona bella. Bueno, teño para casa. Pasan prontos, 3 minutos. Enseguida buscamos tamén solucións, pero tempo agora para Javier Raposo Martínez, de historiador e guía turístico. Javier, os teus minutos de exposición acerca do vídeo que acabamos de ver, da situación do diagnose da zona monumental de Santiago. Bueno, boa tarde a todos. Eu quero meter outras cousas aquí deste speech. Simplemente quero decirvos que primeiro debería descargar o título do vídeo. O patrimonio non da humanidade, senón da deshumanidade. No sentido que Santiago de Compostela, cunha declaración da UNESCO, que podría ser cuestionable a día de hoxe, dado como se está xestionando o turismo e a idea de turismo de cidade que hai aquí por parte non só do goberno, senón tamén do alcalde, da ciudadanía en sí, non temos unha idea clara de a onde queremos ir, nin que modelo sirve, que modelo é o máis sostible e o máis efectivo. Por segunda, na segunda parte quería decir que Santiago está se convertindo nun teatro, nunca me lo repito, xa non barroco, senón escandaloso, no sentido de que as fachadas, os edificios que todos presentamos con boa ou mellor medida, están ategados de xente que a vive polo día, pero que a noite a posibilidade de emprender, de alquilar, de traballar, de vivir na cidade bella é totalmente imposible. A día de hoxe, para calquera persona da minha idade ou incluso máis maior. Por lo tanto, segue sendo, e os beneficios seguen sendo draconianos. É dicir, os beneficios siguen sendo das
altas cúpulas dos turoperadores, de toda a Igrexa de Santiago, a Catedral, que é un referente, sin duda, e de todos e todas que nin se dialoga para establecer un alquiler máis barato, uns edificios que deben ser conservados e restaurados, que non están de acordo coa lei, e a posibilidade de convertir unha cidade no que é unha potencia artística, non vos olvidedes, unha competencia artística, un centro de peregrinación internacional, pero relégano ás sendas naturais, relégano a aspectos que son complementarios, pero que non son principais, de acordo que queremos vender. Por lo tanto, encantoume a referencia que dixo da cantidade, da cantidad de calidade. A non nos valoran en números, tamén nos pagan en números, baixos, moi baixos, para xente moi cualificada. Isto tampouco os tedes en conta, tanto camareiros como guías, pensades que somos persoas que estamos aí sobrevivindo, pero o noso estatuto e o noso ritmo de vida tamén o tedes de cuestionar, de quen vos hiperbola, de quen vos enfatiza, de quen vos describe esta cidade. E por último, rozando a humanidade como compostelán de adopción, digo que eu perdo de ir á Cidade Bella, non só por traballo, porque estou en esa maioría últimamente me dedico a isto, pero perdo de ir porque os espacios que antes eran como da cidadanía están totalmente polarizados para o exterior. Que hai de nós? Que ofertas hai tamén para nós como cidadáns de Compostela? Moitas gracias. Ten a palabra tamén outra voz autorizada, neste caso, José Manuel Carballal Veiga, ele arquitecto. Como sabedes, Santiago é capital do Patrimonio da Humanidade do ano 1985 e, en base a eso, no 97 se aprobou o plan de rehabilitación da cidade histórica. É un problema de normativas, un problema de regulamentación que é un problema que quedou aí anquilosado, con moi poucas modificacións e que non se adapta a circunstancias do de Santiago no caso histórico. O único que fixeron foi a moratoria dos usos hoteleiros, nada máis. Non temos ningún cambio de uso, non temos ningún, non sei se vos acordades, o antigo Somocense Pilar, que se referencia. Unha propuesta de facer unha área comercial, os acordades dos lubrets. Están desaparecendo centros comerciales que polarizaban a cidade e que levaban a cidade un pouco de vida cotidiana. Fai pouco, Sargadelos, o noso da Rúa Nova, me comentaban os colindantes que baixar a actividade de xente no inverno de un 30%. É dicir, todo a administración, eu creo que non entendeu o que é o planeamento, non entendeu que o planeamento non é só conservar as fachadas, conservar os edificios catalogados, que se está ben, que tiña que atender tamén a outras necesidades de usos, necesidades de cambios de actividades, as necesidades de diferentes tipos de actividades que hai hoxe en día, pois as viviendas máis pequenas, non se permiten dividir as viviendas, hai viviendas moi grandes que son imposibles de manter, por exemplo, o tema dos ascensores, as dificultades que decides por aquí económicas para a rehabilitación do casco histórico. Todo isto é un problema que a administración debera de, en certo momento, atendelo e cambiar e modificar o plan para darlle esa calidade que están procurando os compañeros. Gracias. Porque, bueno, non consumí os 3 minutos, pero bueno, perfecto. Vamos a ver, desde el punto de vista técnico, arquitectónico, punto de vista técnico, legal, porque Lizardo Núñez Pardo era abogado. Lizardo, esos 3 minutos usos. Vamos a ver, eu quero chamar a atención acerca de unha faceta que creo que nos estaba tendo en conta, que me parece importante, e a seguinte. No ano 62 se declara a Cidade Histórica de Santiago conxunto histórico artístico, o cual foi un hito normativo, foi un decreto do goberno central nese momento, e que sentou as bases da protección e que foi a clave de ponerse conservar o proyecto histórico conservador na cidade. No ano 85 a UNESCO declara o casco histórico como Patrimonio da
e no ano 97 se aproba o Plan Especial do Casco Histórico como desenvolvemento do Plan Xeral do ano 2020. A nivel normativo son os tres fitos que condicionan de alguma maneira a situación do Casco Histórico e creo que, empezando polo primeiro e derrotando polo último, as finalidades desa protección quedaron certamente desvirtuadas en tanto ao mantemento dos usos da cidade histórica. A finalidade das proteccións, tanto da declaración histórico artístico como da declaración como da humanidade como do plan especial, non eran outras que garantir o mantemento dos usos e o mantemento da vida na cidade histórica. Sin embargo, o máis chamativo, que aquí estamos falando de que se perden habitantes, falando que nos últimos 25 anos se perdeu 3 de cada 4 habitantes, pasamos en 25 anos de 15.000 a menos de 3.000 habitantes. Falamos de cifras que decía Óscar que cada día se perdían casi 90 habitantes. Claro, realmente son absolutamente asombrosas, pero o que realmente é asombroso é o que leva en paralelo a actividade pública. No Casco Histórico, desde que se aprobaron estas figuras normativas, desapareceu o Pazo de Xustiza na rúa da Galia de Ríos. Os xulgados están en Frontiña. Desapareceu a Agencia Tributaria que está en Salgueiriño. Desapareceu a Seguridade Social que está en Galeras. Desapareceu o INS que está en Galeras. Desapareceu a Dirección Xeral de Inmigración que estaba na Quintana. Desapareceu a Dirección Xeral de Turismo que estaba na Plaza Maceira. Desapareceu o Banco de España en Platerías. Desapareceu a Biblioteca 33 da Rúa Nova. Desapareceu o Centro de Formación da Caixa de Aforros da Plaza Salvador Parra. Desapareceu a sede central do Banco Gallego da Plaza de Cervantes. Desapareceron os bancos, desapareceron supermercados, desapareceu o Centro Comercial de Pilar. Claro, entonces aquí falamos de que desaparecen os habitantes, pero realmente non desaparecen os habitantes, realmente o que desaparece é a vida do casco vello, empezando pola vida dos servizos públicos que os levan ao casco histórico. Se fala de guarderías, se fala de centros de saúde, se fala de institutos e non se pensa no casco histórico que hai edificios que poden albergar esos servizos e se instalan todos na periferia. E entón chegamos a un momento no que en Santiago mañán hai un concerto no Auditorio de Galicia que pode estar o foro completamente cheo, ou mañán hai un partido de baloncesto no Museo de Sá, ou hai un partido de fútbol no de San Marcos cunha presencia relevante de espectadores e na cidade non se nota absolutamente nada, porque se colocan os contenedores de actividades públicas en espazos que son absolutamente alleos á vida da cidade. E ese é o motivo por a vida da cidade enmorece. Nas cidades, xa non son Galicia, no Museo de España, cando hai un partido de baloncesto, de fútbol, un concerto, unha actividade relevante, a cidade regule de vida toda esa tarde, todo ese día e toda esa noite. E aquí non se nota. Por qué? Porque vaciamos de contigo de actividade pública e depois decimos que se van os vecinos. Se van os vecinos, non son vecinos. Se vai a actividade, porque se vacía da actividade a cidade. E ese é realmente, eu creo que o problema de todos. Se vamos os xulgados, a gente, e eu un pouco decía a unha persona que como non se generaba algún centro de funcionarios, algún centro de traballo, para que por las mañanas hubiera 300 funcionarios traballando no casco vello para volver a tomar café, a comprar en comercio, en supermercados, etc. E me decía, esa unha vez o propuxemos e os funcionarios non queren, porque dicen que tienen que aparcar lonxe o centro de traballo. Claro, que non poden aparcar debaixo do edificio do presente. Bueno, non quero citar quen, pero hai ese edificio de outro, sí, pero claro, que cada vez que planteamos esa opción se nos reborda porque ninguén quere traballar. Claro, se non queren traballar de 8 a 3, malamente se pode pretender que a xente quera vivir no casco histórico. No me digan ustedes que no veo un análisis y una diagnosis acertadísima da realidade que está ocurrindo no casco histórico de Santiago. Despois me gustaría tamén, se a vostedes teñen unha bondade, coñecer a súa opinión tamén. Escoitamos a diagnose, o que está pasando, por certo, que non o dixe antes, agradecemos a Biturga o feito que estemos aquí todos reunidos e tamén ao Centro Internacional de Prensa esta oportunidade. Ata agora foi a diagnose, o que está ocurrindo. Ahora vamos buscar solucións.
Cales serían as solucións para a zona monumental de Santiago? As solucións que nos van presentar os nosos ponentes, e despois nos gustaría coñecer, por favor, exprego a súa opinión. Ahora, antes eran 3 minutos, ahora, damas e caballeros, serán 2 minutos. Comenzamos por Óscar Cobos. Óscar, 2 minutos. Cal sería, baixo o seu punto de vista, as solucións para a zona monumental? Vale, antes de nada, non sei se antes dicen 87,9 o ano. Son 87,9 persoas menos cada ano, dende o ano 2020. Vale. Cada ano, cada... A ver. Non saben as cifras. Que alguén faga a conta. Que alguén faga a conta. Fállanos un matemático. Yo soy artista, nada máis. Ben, solucións. Miña nai sempre me di, se gobernar unha casa é complicado, imagínate gobernar unha cidade. Non hai solucións fáciles. Non hai. Posibles solucións. Bueno, pois, repensar o papel do consorcio, dotado de medios económicos para facer efectivas as políticas de rehabilitación, por exemplo. Facer do rexistro de inmobles e solares unha ferramenta realmente efectiva a hora de facer que estes inmobles que levan décadas en desuso, abandonados ou directamente en ruínas, pasen a formar parte do parque de inmobles que se poden ser susceptibles de ser habitados. 3. Políticas de rehabilitación acordes á época na que vivimos. Novos materiais, divisións interiores acordes ás necesidades das persoas que habiten ou pretendan habitar. Servicios, conectividade, plazas de aparcamento, cambio nas políticas turísticas, repensar as políticas turísticas. Non pode ser que esta cidade cada vez nos sexa máis allea aos que somos de aquí. É triste cando che din, perdona, pero es de aquí? Sí, gracias. Oh, mira, que encontramos a uno de aquí. ¿Nos puedes sacar unas fotografías? No. ¿Entiendes? Vale. Entón, penso que ten que haber unha solución concordada por parte de todos os agentes políticos, é dicir, todos e cada un deles deberían sentarse a falar, independentemente de signos políticos, porque a cidade é un problema común de todos. Eu aquí non busco nin culpables, nin responsables, xa, o problema está aí. Solucións. Señores, a cidade somos nós. Tan sincero como eso. Gracias, Óscar. Impecable no planteamento e tamén no tempo, exacto. Vamos con esas solucións que nos vai plantexar Ángeles González Porto, veciña empresaria do Casco Vello. Que solucións en 2 minutinhos? Sei que é moi difícil en 2 minutinhos establecer un criterio, un discurso, pero bueno, vamos a tentar, 2 minutinhos. Eu presento este antes como alcalde, evidentemente, a despoblación na zona bella, pois evidentemente teño claro como di Óscar que ten que ser un porcentaxe que está asumido polo turismo, inevitablemente, ¿no? Pero reservar un determinado porcentaxe desta cidade bella para que haxa habitantes constantemente ao longo do ano. Porque iso, evidentemente, vai a ser o elemento que contrapoña esa balanza que está totalmente hacia un lado, ¿no? Iso é fundamental. E entón, eu traería o caso, por exemplo, de un caso que me gusta, que é o de Pontevedra, que todos coñecemos, que é extraordinario que se fixo ali. Se fixo porque o cidadán se puxo exactamente no medio de toda esa negociación. Se fixo unha negociación con todos os interlocutores, penso, ¿no?, sociais, e iso é o que hai que fazer aquí, por exemplo. E logo sempre digo eso, ¿no?, como decía él, que se esta cidade é patrimonio cultural e a cultura, patrimonio da humanidade, e a cultura é algo natural nesta cidade, insertemos cultura en todo momento, porque a cultura sempre vai a ser un bo camiño para esta cidade. E marcar ese horizonte e que o rumbo, pois, vaya hacia aí. Tan sincero como eso.
e ver os casos de cidades que poden ser un exemplo a seguir, non? Está claro, normalmente as outras cousiñas, pero claro. Ángeles, dos minutos a solucións que nos plantexaría. Bueno, sí, bueno, primero creo que es llamativo que más igual que son de las analistas de los extranjeros, un poquinho. momento tan duro como que es un caso, ¿no? Solo que siempre estaría de pensar por qué, no sé, ese momento también los criterios técnicos también no son después, ¿no? Pero no se da, es decir, Obrero, San Pedro, San Roque tienen más población, será que hay otras ruas, ¿no? De todos estos creo que sí, que a normativa penso que tens que adaptar a realidade sociolóxica que tenga o caso histórico e que pode ter, quero dicir, eu comentaba antes, eu creo que hai que ver un pouco a estrutura social de Santiago e ver se realmente con esa normativa que temos podemos facer un efecto de chamada para que venga xente ou frear a fuxida de población, ¿no? Así que eso parece esencial, se a normativa non se adapta a realidade social que temos e a realidade social vai máis alá de Santiago, estamos nunha economía en que estamos e sabemos os índices de desigualdade e toda esa situación tamén pasa no Rasco e tamén pasa en Santiago e hai que atender a eso. Creo que estaría ben facer unha planificación. Creo que as administracións públicas deben facer unha planificación e a partir de aí evolucionar cara a consecución final, que levará tempo, pero por lo menos para comenzar con unha fijación de población sería estupendo. Eso levaría, sin dúbida, unha dotación de servicios esenciais. Quiero decir, que está claro que na zona vella carecemos de determinados servicios, ¿no? O sea, pues lo comentaba antes Óscar, ¿no? O tema do aparcadoiro, pues, temos unha situación que non é normal, temos unha situación tamén co tema do gas, que tampouco é normal, o tema da auga, que non é normal, que tamén está, creo que está metido tamén a convivencia, que decir, na voz do casco histórico, na determinada voz do casco sufrimos unha situación de ruido polas noites que non é normal, ese comportamento incívico que se dá nas rúas ata as 4 ou 5 da mañá non é normal, non é lógico. E quero dicir, hai xente que nos facemos de asociación de vecinos, había xente que viene falando que os seus fillos non poden dormir. Coñecemos señores maiores que non poden dormir. Entón, non somente creo que está ben atender o que di Óscar do tema do turismo, non? De que non somente unha cidade, o sea, non podemos pensar no modelo de turismo, pero tamén hai cousas que non fai o turismo, non? O comportamento incívico, a mellor de parte da xente pola noite, son cidadáns de aquí. Bueno, creo que a idea da planificación en las administracións públicas debería liderar estas perspectivas, ya que eu personalmente como población compostora todavía non teño moita fe no Concello. Vamos a conocer tamén a opinión de Javier Raposo, creador de guía turístico. Cal serían as solucións? En 2 minutos, Javier. É moi complicado, entendo, pero cal serían as solucións? Bueno, eu quero gustame moito debatir, a conferencia necesaria, os puntos de vista son diversos. O primeiro que abogaría é a que é necesaria o coñecemento por parte tanto de cidadáns, ao tema educativo, nos nenos, nas casas, nas escolas, nas universidades, porque hai unha carencia absoluta sobre o coñecemento en sí. Non só de xestión, que é o punto de partida, todo isto é xestión. Temos os xestores, hai que preguntarse, tedes a oportunidade dentro de uns días de facelo. Temos os xestores, canto adican ao sector turístico, canto adican ao sector de vivenda, canto adican ao sector da lei de patrimonio que non se cumple, ou que está... Donde está, por exemplo, o director, a directora general de turismo, onde están os técnicos de turismo que son os que denuncian estas faltas de estes abandonos o tema dos servizos? Onde están os técnicos? Perdona, están ali son todos funcionarios, por lo tanto hai xente que traballa aquí. Santiago é unha capital administrativa e os novos usos tamén requiren novos edificios e novas comodidades. A cidade bella non podedes pretender ter aparcamento masivo cando os edificios, a inmensa maioría, ou son do 19 ou foron concebidos ou son pazos barrocos. A ver, é unha... Hai de todo. E logo tenes que pensar que a vida faise cos habitantes que viven aquí, pero estades falando de perda de poboación. Disculpade, nos últimos 10 anos sabedes a debacle demográfica de Galicia.
En as cidades máis importantes de Galicia, por que se moven as cidades? Neste caso, a cidade sen turismo e sen universidade non sería nada. Sería un Lugo ou un Ourense. Absolutamente. Insisto, temos que ter moi claro, pero turismo de calidade, é vida na cidade. Temos teatros, temos auditorios que eu se monto unha ópera de Bizet, espero un aforo masivo, pero hai público para a ópera? Sí. Hai teatro. El auditorio Aquí hace 25 años estaba lleno, a tope. sí, pero Ahora solo toca la Filarmonía. exactamente, a Filarmonía que é de todos, non? Bueno, pero Se solo supón- toca ella. O que vos digo, Santiago, eu coñecimos Santiago, permíteme só un minutiño. Conocimos Santiago maravilloso, onde pasaban todos os grandes e as grandes do mundo, onde todo o mundo disfrutaba dunha cultura, dunha diversidade, dun turismo non masivo, nin barateiro, que o único que o que fan, sí, evidentemente, empresario ten que vivir, pero unha cidade é moito máis que iso. Repensemos o modelo de cidade. E xa por último, sabes que eu sou moi incisivo en todo, por favor, asesórense ben. Hai xestores novos, maiores, de diversa idade, hai xestores maravillosos, hai xente aí nova maravillosa aí fora, pero hai que ir a buscala, e non poñer o fillo de, ou a filla de, ou Pepa a que me conseguiu os votos para este concello. Gracias, Javier, pero emplazamos para un debate. Este es otro debate, que también sería muy interesante también analizar. Interesante, pero bueno. Vamos con, por supuesto, voz autorizada del arquitecto José Manuel Carballar Veiga. A verdade é que, bueno, pues se ve, pois que tamén, incluso, bueno, todos os que estamos aquí presentes, estamos empezando a ver pues algunhas conclusións, algunhas solucións, pero sobre todo buscar esa luz ao final do túnel, ¿no? É algo relativo ao planeamento, non se adapta as circunstancias, entón, que decimos todos, hai que intentar que este planeamento se adapte ao día de hoxe, a actividade de hoxe, especializado, intentar traer actividades ao casco histórico, fundamental que edificios públicos que atraense durante todo o día se instalen no centro da cidade do casco histórico e que o casco histórico poda recoller a actividade de antes, que o planeamento de alguma maneira favorece tamén que se permitan as construccións que sean máis, a palabra, que a tramitación da licencia sea moito máis inmediata, que é moi lenta, con moitos problemas, e ao mesmo tempo tamén temos un problema moi difícil de solucionar que é a propiedade. A propiedade está moi fragmentada, e iso é un tema que falaban aquí un momentiño de tema de o registro de solares, é un tema difícil, pero bueno, se vai por se fixo que se deu en unha edificación, tamén en Vigo, e se propian solares e depois se deixan un alquiler, unha posibilidade para que haya novas poblacións que veñan a ocupar o casco histórico. Tamén podría ser digamos, no recinto próximo, tamén, de alguma maneira, permitir alguma vivienda social para tamén crear máis población cerca do casco histórico. Habría que buscar, non sei, unha serie de factores para permitir que houbera un crecimiento e dinamismo da cidade do casco histórico que agora non temos. Lizardo Núñez, Pablo de Vega, como abogado, ¿qué solución vería usted para o casco histórico? Vamos a ver, eu creo que hai problemas que son comunes en estas cidades e que precisamente creo que nos separan o turismo é un problema. O turismo pode ser unha gran parte da solución, un día fantástico. Eu esta semana pedí a dúas constructoras que están traballando constantemente no futuro de Santiago datos acerca do custe de rehabilitación dunha vivenda no casco histórico de acordo con
e o da última hora da entrada. E nos dous casos estamos falando de que sin ningún tipo de luxo, unha rehabilitación simplemente para ter unha vivenda para vivir dignamente no casco histórico, unha me daba un precio de 2.178 euros metros cuadrados e outra de 1.800 euros metros cuadrados. Estamos falando de unha vivenda de 100 metros cuadrados rehabilitada, sendo xa propietario, nos colocamos en 270.000 euros para rehabilitarla ou, no mellor dos casos, 180.000 euros, sin adquirir a propiedade. Quero isto decir que a un prezo superior ao que custa a vivenda en calquer cidade de Galicia, en vivenda media, en Santiago custa rehabilitar unha vivenda da que xa eres propietario. Non estou contando o precio de adquisición. Se encima temos en conta que non temos ascensores, non temos aparcadoiros, que temos mal internet, etcétera, etcétera, pues, creo que o tema da despoboación se entende perfectamente. Entón, por eso, cando se fala do problema, o problema é un problema esencial. A todo mundo le encantaría vivir nun palacio barroco na voluntad. O problema é que na xente non ten 2, 3 e 4, 5 mil euros para comprar un edificio regional. Eso é evidente. E quien dice eso tampouco ten 400 e 500 mil euros para que cierran para vivir nun piso dun tamaño máis razonable en Calzurro. Entón, como se pode financiar isto? Hombre, eu sinceramente aspiro a que con os impostos non se lles pinten as ventanas aos demais, ni se cambie tellados, ni se cambien os portales. Eu creo que o que hai que facer é dinamizar os usos, permitir que efectivamente se destine os pisos e os locales a usos que sean razonables, por suposto, con preservación da actividade residencial. Por exemplo, temos o exemplo de Toledo, unha cidade de patrimonio histórico da humanidade que está perdendo 500 habitantes cada ano en casco histórico e que aprobou, digo, este modelo europeo, non digo que sexa eso, un 20% de unidades residenciais en cada edificio do casco histórico destinados a uso turístico, por exemplo. Pois iso pode ser unha vía, sea o 20, sea o 25, sea o 15, sea o 30, iso non é un debate que eu teña que dar, donde efectivamente permite unha entrada de capital que se genere para que se autogestione e genere recursos para efectivamente permitir rehabilitar as edificacións e que retorne a poboación do casco histórico. Bueno, pois son as solucións para necesadas todos os nosos ponentes. Mesmo escoitábamos, eu creo que tamén quería falar a berenguera que estaba sonando, que son masónico, e tamén quería aportar a berenguera que pois o emblema e a banda sonora da zona monumental. Señores e señores, estén abertos se queren expresar a súa opinión pois, con respecto á situación do casco histórico, preguntarle se teñen a ver algún dos nosos ponentes, o que ustedes queiran, se alguén quere pues, expresar a súa opinión con respecto tamén á situación ou á solución, tal como fixeron os seus ponentes, pues, estamos abertos a súa participación, se alguén quere comentar algo ou preguntar algo aos nosos convidados. Creo que non lo preciso porque estou máis que acostumada a escoitar a voz, entonces posiblemente todo o mundo me escoite. Chamome Beatriz Esther, como abogada, tiven os meus problemas tamén co plan especial en Ramuros, porque encargarme un contrato, bueno, varios contratos de arrendamientos en relación ao coste de ella. A ver, en primeiro lugar, hai unha difícil convivencia nesta cidade entre hostelería, turismo e veciñanza. É certo que aí temos que encontrarnos, porque nos queda unha remedio que uns vivimos outros e isto é absolutamente inevitable. Entonces vai ser necesario foros como estes para que podamos falar desde unha perspectiva empresarial, desde unha perspectiva patrimonial e desde unha perspectiva de veciñanza, de acordo? E autópene como de estupideces que permitirme o grosero da expresión tan grandes como unha rehabilitación dun establecemento de hostelería que teña licencia desde os anos 60, pois por uns centímetros cando se podía facer perfectamente unha xira de apoxamento da carreira de rodas dun cuarto de baño, o Concello ou o Consorcio do Concello directamente lle dá unha licencia. Isto absolutamente foi tremendo para o meu cliente e foi unha pérdida emocional, de enerxía, de dinheiro, de cartos, de tempo e de absolutamente todo. Por lo tanto, a modificación do Plan Especial 1 Intramuros é absolutamente imprescindible. En segundo lugar, ese punto de encontro necesario entre veciñanza e turismo, porque a
acabo de decir, estamos condenados a entendernos. En tercer lugar, a cultura da patrimonialidade da capital de Galicia, a recuperación da dignidade de Santiago como que é capital de Galicia, a aplicación da lei de cidades gales que non se está aplicando nesta cidade, como profesional do Superior de Galicia, tiene a sorte de traballar coa Asociación de Perías, porque veía que os meus alumnos non eran quen de coñecer a Zona Bella. Entón, inventei un xogo que consistía en ir pola Zona Bella e a tocar as cafeterías que tiñan a indicación legal de dúas cuncas, que son dúas e non podo decir porque si vou facer o mesmo xogo. E todos eles foron pola Zona Bella e atoparon que realmente esta era unha cidade para vivir, completamente descoñecida. Así que, desde o meu pequeno grano de área, traballando con vos, conseguí que viñeran aquí, e despois traballamos tamén nunha reunión, nos mirando toda a Zona Bella, foi unha tarde absolutamente deliciosa para absolutamente todo o mundo. Esta é unha cidade de encontro de culturas, é unha cidade de parlamentos, é unha cidade de falar, é unha cidade de escoitar, é unha cidade de encontro necesariamente de persoas completamente diferentes. Esa cidade que eu atopei cando vim aquí a estudiar, en la que quedei, en la que decidí quedarme a vivir, en la que cada vez é máis difícil non amar Compostela, que é unha baixón, pero si vivir Compostela, é realmente difícil. Así que creo que pasa por un tratamento poliédrico, porque o problema é poliédrico, e teño que terminar dicindo que con os datos que está a dar este deterioro, é un deterioro continuado, mantido no tempo, por lo que pasaron moitos concellos, por lo que pasaron moitas forzas políticas que parece que non ten que de facer o de amar o suficientemente Compostela. E acabo cunha reflexión. Hai un enfrentamento entre a hostelería tradicional e as bus que non acabo de entender o motivo, porque entendo que hai clientes para todo o mundo, o que non se pode dar unha resposta que goste a todo o mundo. E aí o deixo. Moitísimas gracias. Muchísimas gracias, interesante reflexión. No sé si alguien, pues, dos nuestros convidados que comentar algo lo que acaba de decir a nosa... Simplemente quería comentar que el trouxe, estou buscando unha noticia na hemeroteca, que era unha nova do ano 96, que di que no ano 1994 xa había 273 edificios completamente vacíos no centro histórico e 1236 vivendas que necesitaban dunha rehabilitación integral. Digo isto, Fío, que comentabas de que pasaron moitas persoas por o concello e que efectivamente o problema se mantén no tempo, non? E por que parte comparto absolutamente que precisamente a modificación do plan especial 1 do centro histórico é absolutamente imprescindible, que non se pode manter edificios pechados por unha limitación de usos que é absoluta. Nos todos conhecemos, non de agora, de fai 20 e 30 anos, algún comedor de algún restaurante de cafetería que está en primeira planta, alguna sala de unha cafetería que está en planta sótano ou semisótano, algún comercio que ten dúas plantas, e a mí non me parece que eso falte o respeto á construcción da cidade histórica. Me parece que falta moito máis o respeto á construcción histórica as imaxes que vimos no vídeo de vivendas abandonadas, cos cristales rotos, coas puertas cos candados por fora, etcétera, e acumulando basura. Eso sí que falta respeto á construcción histórica. Eu creo que ni a Declaración de Patrimonio da Humanidade, ni a Declaración de Conxunto Histórico Artístico, nin o propio plan especial ten nada que ver con esas limitacións e con esos encorsetamentos de uso da propiedade. Se é un custe elevadísimo de rehabilitación e gestión de vivenda na cidade histórica e se hai unha restricción de usos tal que é imposible soster por si mesmo a conectar con o uso residencial, pois haberá que permitir que ese uso residencial non se elimine, por suposto, pero sí que se compatibilice e que se permita que efectivamente coexista co uso que sea, é dicir, que sea, me refiero, habrá que establecer porcentaxes, habrá que establecer fórmulas e unha delas, desde logo, é a opción de servizos públicos, que é esencial, incluída aos servizos comerciais, empezando por bancos, farmacias, consultas médicas, etc., que se parece en el histórico e cada vez que pecha un de servizos non vai a abrir. Eso é emocionante. Sí. Yo tengo un compañero vamos con esta María, vamos con María y después Quería tamén resaltar a doble vara de medir que tengo con
sonar así. O micrófono hay que sonar así. Como valioso, no es como para pensar. A ver, voy a intentarlo. Bueno, me voy a poner de pie porque si no, no veo a los que están delante. Yo quería un poco de lo que dijo esta chica y quería comentaros. Yo, a los que sois de aquí, de la zona vieja, tal, yo soy de esta calle. Cuando yo era pequeña había el relojero, el panadero, todos vivíamos aquí, todos éramos felices, y todos los que vivíamos aquí vivíamos en unas casas de hace 40 años, ¿no? Por lo menos, ¿no? Y alguno más que yo nací. Bueno, lo que quiero decir es que la vida evoluciona, las casas evolucionan y hay que mantenerlas. Los sueldos son de una manera, se dedican a otras cosas, tenemos otro estilo de vida y la zona vieja es carísimo vivir aquí porque cada día te pasa algo como en todas las casas, ¿no? Pero en estas que tienen 200 años, pues o más, no sé, con un cálculo así, pues le pasan más cosas. Pero quería yo decir una cosa. En el salón teatro, por ejemplo, yo soy la vecina del salón teatro, puerta con puerta, pared con pared. Recuerdo que mis padres querían hacer el bajo cubierta y levantar los 70 centímetros en 50 metros. El consorcio famoso nos dijo que no se podía porque a los 5 años el salón teatro se rehabilitó y subieron su tejado 3 metros, porque por el interés general los telones tenían que subirse y ahora eran más modernos y entonces los decorados y subieron 3 metros y medio, con lo cual nuestro jardín que tenemos ahí, en esta calle, pues tuvo 3 metros y medio de sombra, lo que repercute que el interés general sube el telón, que me parece muy bien para la vida artística, pero nuestra casa se queda sin sombra, sin sol. Y es lo que quiero decir con el doble trasero de los políticos del consorcio y de todos estos que para ellos la zona vieja tiene que ser patrimonio de no sé qué, todo cuidadísimo, todo tal, pero como dijo Lizardo, ellos, que son los que tienen el poder, el dinero, abandonan la zona vieja, a nuestra suerte. Nos exigen que lo paguemos, que tal, que por supuesto me parece horroroso que tengamos que poner nuestras ventanas con el dinero de los demás, efectivamente. Pero por un lado exigen y por otro lado no dan, porque la zona de aparcar es terrible. O sea, tenemos 4 sitios de mazareros que yo creo que vamos a ir a la guerra, allí. Detrás de San Clemente hay un sitio que pone una pancarta enorme: zona para aparcar de residentes a partir de las 8:30 de la tarde. No hay nadie que pueda aparcar allí a partir de las 8:30 de la tarde, o de las 9:30 o de las 10. Imposible. Entonces, por un lado dicen, llevan 25 años, 30 años el consorcio, que lo han hecho, lo crearon, lo hicieron, para repoblar, conservar la zona vieja, y la zona vieja se va a la M. Y ya está, porque nadie viene a vivir aquí, nadie lo puede sufragar, nadie puede, y los que tienen las posibilidades no nos dan opciones. Y luego, otra cosa, no hacerle fotos a los turistas. Bueno, es una opción. Fuera de los que son funcionarios, fuera de los que trabajan para la administración pública, hay poca gente en Santiago que directa o indirectamente no viva del turismo. Poca. Entonces, demonizar a los turistas me parece una aberración cuando queremos tener un aeropuerto internacional. ¿Para qué? Para salir nosotros. Será para que venga la gente también. Vosotros no viajáis por ahí, porque cuando vais a San Sebastián, la gente de San Sebastián estará hasta el gorro de nosotros, y de que nos hagamos fotos y de que vayamos a sus terrazas. Cuando vayamos a Milán, los italianos estarán hasta el gorro de que vayamos a su ciudad. Y así a Toledo, a Murcia, a Alicante o a Palma de Mallorca. Entonces, queremos nosotros viajar y turistear y que nos salga todo a un buen precio, pero luego no queremos que venga nadie aquí. Yo os digo, hoy le proponía a mi suegro, voy a poner una cámara en el balcón de casa. La voy a poner y luego vamos a hacer un vídeo pasando rápido todos los turistas que pasan al día. Ostras, es que días y días y días y días hay 10 señores como este que se ponen delante de Salomé a contar su historia. Y ya está. Y luego hay días y días de preguntarle a los de los bares de la Laguna Nueva, que lo digo de bien,
hay 1000 que vienen en julio, en agosto, en septiembre, sí, pero es que en noviembre, en diciembre, en enero, en febrero, pueden venir todos los de Santiago a tomar cosas y bares y todo, a la zona vieja y no viene nadie. Se llama el cristal o se llama el que sé, no sé dónde se llama. Pero esto está vacío. Creo que por alusiones alguien se sintió aludido, me están creo que va a... Se me escucha bien. Bien, yo estoy en contra. Nadie aquí está en contra de esto. Yo lo que hago, estoy diciendo, es, yo sí estoy en contra de un turismo, de un modelo turístico depredador, extractivista, que genera demasiadas molestias. No, para los potencias que somos. Datos. La cifra de implantaciones por habitantes somos 98.000 en Santiago. Supera, de hecho, a ciudades como Londres, 12 millones, Roma, 10 millones, Madrid, 5 millones, Barcelona, 3 millones y medio. Nadie está en contra del turismo. Yo estoy hablando de un turismo acorde a esta ciudad. Es decir, que los que somos de aquí, los que estamos viviendo aquí, no nos sintamos expulsados de aquí. Se puede convivir, claro que se puede convivir. Yo no estoy en contra de que la gente quiera conocer un pueblo, pero que recuerden siempre que están en su casa. Yo vivo al lado del Camino Portugués, al lado del Camino Portugués. Y cuando a las 9 de la mañana de un domingo estás tirado en el sofá con tu señora la Santa Casaca, y de repente escuchas a 150 guitarras en mano, aleluya, aleluya, no. Mira, puedes entrar, no tienes ningún problema, pero tío, o sea, vete a cantar a tu casa. Por un ejemplo, y no oigo eso. no. No. Yo no sabía de Castro y yo sí oigo. Si paso todos los días. Si no oigo ya. Vamos a analizar. Vamos a hacer una cosa, enseguida les damos paso, seguro. Pero me piden la palabra, creo que Javier y Marcos, y enseguida les damos paso, ¿verdad? Porque va a venir el compañero con el rápidamente, porque no, muy grande. Yo era abajo, sí. Mira, el tema del aparcado que dices antes, ¿no? Y esto es, creo que es importante señalarlo porque también se vuelve a ver la importancia que tenemos las personas, vivimos una zona bella, pero la administración municipal, ¿no? El tema del aparcado que es tan importante para una persona que viene de trabajar, de hacer una quenda, de si en el hospital o en, bueno, lo pasaba a mí que estaba pegado de fainada en Porriño y vinían de Porriño y llegaba aquí y a 120 plazas que tenemos aparcadoiro, que no se pueden, si tenemos unas 120 más modificaciones que por ahí tenemos, una zona bella, ¿no? Hay 33. ¿Podemos dar un mensajito para decirnos dónde están? Porque yo no... Sí, está. Mira, no estaría por 133, pero quiero decir, San Roque, bueno, quiero comentar con esto. No se puede comparar a casi 500 que tienen en Limpias, las 400 y pico que tienen, 270 esteros que tienen en San Pedro, por ahí, Pontevedra tamén, quero dicir, pero indo por riba, o máis chocante que eu, por exemplo, estive nunha xuntanza que fixo o Concello de Tráfico con 2 inspectores da Policía Local e logo apareceu o alcalde. Nesa xuntanza, eu denunciei, era por os distritos policiais, non? E eu dixenlle que os distritos policiais se sigan a ocupar dos problemas que había de activismo pola noite e de que nas plazas de residentes estiven aparcadas por xente que non tiene ningún tipo de distintivo de residente ou por distintivo tipo L que pola noite non pode estar aparcado. O sea, que eso non era a segunda ni a terceira vez que yo decíamos, ¿no? E sigue pasando o mesmo. As plazas de residentes están ocupadas ás veces por xente que non é residente. E os residentes quedamos fora. Quero dicir, esta é a realidade do Concello, desa administración municipal, que non están salguiriños, o Concello está aí, cos habitantes da zona bella. Quero dicir que toda esta situación é un punto máis, son simbólicas, igual da fibra óptica, cando o Concello tiña fibra óptica, non. Quero dicir, é un simbolismo do trato e de como non somos prioridade para esta administración municipal. Era simplemente sencillo, disculpa. Vamos a seguir explicando Quería comentar con respecto del turismo.
Vamos a ver, con respecto a esas cuestiones, ahí quizás lo que hace falta es educación, porque si viene, información en la cara de la ciudad, más de educación, para que la gente sepa cómo actuar dentro de la ciudad, en el caso histórico, formación de los turistas. Con respecto a la masificación, recientemente el Ayuntamiento de Santiago, que creo que es poco sospechoso de negocio del turismo, hizo un estudio de la masificación del turismo en Santiago, y recientemente, estoy hablando del verano, sacaron conclusiones de que en Santiago no había masificación del turismo. Había 2 calles que en el verano, en el mes de agosto, sí se saturaban, pero el resto del casco histórico no estaba saturado. Entonces, hay que mirar de por qué no somos capaces, las administraciones, de que el turismo no se concentre todo en el mismo sitio y se reparta por la ciudad o por los distintos lugares que se pueden visitar. Yo soy vecino de Santiago, nací aquí al lado, en la calle de Franco, aquí, pero mi familia tiene un enlace del año 64. Toda la vida hubo vida en la ciudad. En la calle de los Vinos, se juntaba la ciudad a unas horas por la mañana, otras horas por la tarde, cierto que no había Sánchez, cierto que no había centros comerciales, etc. Había lo que decía Lisardo, había multitud de órganos públicos donde la gente trabajaba, salía a tomar su café, sus vinos, comía, ¿no? Entonces, con respecto de cómo podemos conseguir que la ciudad histórica vuelva a tener población, fundamental los servicios. Vamos a hablar para los gente de trabajo que viven en el casco histórico. Todos los servicios que se hablan aquí son más que necesarios, ayudas a rehabilitaciones, cambios de usos, que la gente pueda volver a vivir con todo lo que se supone. Evidentemente hay que proteger los edificios, internamente, externamente, pero hay que ser flexibles, porque nadie quiere vivir en una ciudad donde hoy tienes otras necesidades. La gente mayor se mueve, no solitario, pero hay que traer gente joven. Entonces, tenemos que hacer una reflexión. Si yo soy una persona joven y quiero vivir en algún sitio, quiero hacerlo con unas ciertas prestaciones y unas ciertas comodidades. Entonces, no puedo pretender traer gente a vivir al casco histórico con los servicios y con nuestra organización. Entonces, yo creo que tenemos que convivir todos. Turismo, ciudadanos. Tiene que haber más servicios, tiene que haber más actividades para la gente local. Se tiene que organizar cosas para la gente, no solo para el turismo. Pero no podemos tampoco crucificar el turismo y hacer una turismofobia que nos va a todos, porque al final la ciudad solo somos, gracias a los que la catedral, la administración y entonces. No entiendo que piensan. Yo creo que por ahí que entonces, el equilibrio, exactamente, pero necesitamos, pero no podemos pensar, yo personalmente, yo también tengo molestias con los turistas, ¿vale? Pero tengo que pensar, yo cuando soy turista y quiero ver las cosas y voy pues caminando, o hacemos una peregrinación, o hacemos ruido, muchas veces somos conscientes de lo que está pasando. Es como cuando la gente sale de tomar los vinos y está hablando alto en la calle a las 3 de la mañana. Estás hablando alto, pero porque has salido de tomar los vinos, uno lo más alto que el otro que el otro, no lo más consciente, pero eso está mal. Entonces, hace falta educación, información e información. ¿Vale? Si la gente sabe que va en una peregrinación a hacer ruido y molesta, es muy probable que entonces, este año, en el barrio de San Pedro, hicieron una pancarta diciendo una serie de avisos. Y yo creo que eso, si eso se publicita a la entrada de la ciudad, se pone paneles, se pone toda la información, se avisa a la gente, y si le da esa información, es muy probable que la gente lo moleste cuando venga a Santiago, como el caso histórico. Yo empezaría en Roncesvalles. Bueno, pues también. A la hora de intentar, porque seguramente esa misma molestia la tendrán en Santo Domingo de la Calzada o en esa área, ¿vale? Pero no podemos
sin criminalizar eso. Cuando en el año 85 Santiago se declarara como ciudad patrimonio de la humanidad por la UNESCO, uno de los motivos por los que fue galardonada con ese distintivo es porque en la zona vieja vivía gente. Ese fue uno de los motivos por este, si me equivoco. Alguien me corrige si me equivoco. Porque era una ciudad viva. Entonces, a lo que voy es que si seguimos, si esto sigue esta deriva, corremos el riesgo de matar a la persona del juego. Simplemente estoy hablando de cuidar lo que tenemos. Nada más que eso, equilibrio. Nadie está en contra, vuelvo a repetir, nadie está en contra del turismo. Yo no estoy en contra del turismo. Hablo simplemente de respeto y de equilibrio. Nada más que eso. Vale, yo quería decir varias cosas. Punto número 1. Ese equilibrio ahora mismo no puede existir porque entre murallas está vaciado. No existen servicios públicos. Yo soy de Santiago, me crié en Santiago, soy de la Universidad de Santiago, estuve 17 años viviendo en Pontevedra. En Pontevedra, cualquier paso que des está lleno de servicios públicos. Da igual que vayas a Esgaral, que vayas a la Peregrina, que vayas a Benito Corral, que vayas a Loreiro Crespo. Eso no existe en Santiago. Santiago se ha vaciado desde hace 20 años. Entonces es imposible que consigamos un equilibrio porque ahora nadie puede vivir en el centro. Porque ¿cuántas viviendas hay vacías en el centro de Santiago? El 90%. ¿Por qué? Porque la gente no tiene servicios y no tiene servicios desde hace mucho tiempo. Punto número 1. Punto número 2. Vivo en Santiago de Guayaquil número 7, segundo C. 3 noches a la semana no puedo dormir. Y no son turistas, son estudiantes. Y es muy cachondo porque encima de donde vivían mis padres, que fue un piso que compraron con muchísimo sacrificio porque tenían una cafetería en la calle Doctor Teijeiro y trabajaron toda su vida con ellos para darnos lo que ellos no tuvieron y se compraron un piso enorme en la calle Santiago de Guayaquil. Encima estaba una planta entera de Opus Dei. Pues ahora no puedo tener la ropa porque mi ropa huele a marihuana. Porque todo el edificio está lleno de pisos de estudiantes y dos consultas de médicos y se acabó. Y mi ropa huele a marihuana y yo no monto un pollo ni monto una plataforma. Tolero y digo, bueno, pues voy a controlar cómo tengo que hacer para intentar convivir en armonía. Porque los estudiantes le dan vida a Santiago. Porque los estudiantes de Salamanca le dan vida a Salamanca. Los estudiantes de Madrid le dan vida a Madrid. Los estudiantes de Barcelona, es decir, nosotros queremos ser ciudad universitaria. Nosotros queremos tener un motor, aparte de la industria universitaria, que sea la industria del turismo. Seamos serios, innovemos, seamos gente formal, pongamos unas normas y unas pautas. Si yo tengo un piso que es una vivienda de uso turístico y al lado vive una persona de uso residencial, digamos, voy a poner un marcador de decibelios. Entonces, a partir de ese marcador de decibelios, usted no puede pasarse, porque si se pasa tiene una sanción. Y cuando llegue el turista a mi casa, le diré, mire, tiene que firmar estas normas. Y en esta norma se dice que si el marcador de decibelios sobrepasa cierta cantidad, tengo derecho al desalojo. Y la gente se calla. Pero hay algo muy importante en el turismo, que es que cuando nosotros éramos pequeños, no nos podían llevar de vacaciones, no nos podían llevar por ahí a conocer el mundo, porque no tenían dinero, porque solo tenían que trabajar y trabajar y trabajar para pagar. Mi padre estuvo 20 años navegando para poder ahorrar un poco de dinero, comprar un bajo, y un piso y sacar adelante a su familia. Pero ahora, gracias a la SBUT, gracias a la popularización del turismo y gracias a la industria del turismo, nuestros hijos y nosotros conocemos el mundo. ¿Y qué estamos haciendo? No nos damos cuenta, y lo digo desde mi humilde opinión, que yendo en contra de las BUT, sin poner normas, y yendo en contra del turismo, le estamos dando más tarta a los gordos, a los grandes. Estamos haciendo que los fondos de inversión vengan y compren un edificio entero para turismo. Entonces, la persona que tiene piso y le diga que queda estudiantes, que no lo haga. La persona que se quiere sacar en 2 meses en verano, que no es mi caso ahora mismo, 2 meses en verano, unas pelillas para ahorrar, que no lo haga. La persona que se quiere ir a Madrid, o a Berlín, o a Madrid, a una BUT, que no vaya. O eres rico o tienes mucha pasta, o heredaste, o si no, no puedes ir. No sé si me estoy explicando un poco por dónde voy. Entonces, por favor, centremos los temas. Es imposible que Santiago tenga armonía porque está desertizado. No sé cómo se dice técnicamente, porque no vocabulario muy amplio. Es un desierto. Y lo que hablaban de las calles saturadas en verano. Yo voy a Pontevedra y en Pontevedra hay 10 calles a tope en una
O turismo, desde que se sea a visión do turismo como tal, sempre se enfocou desde o punto de vista de xenerar beneficio. Empezamos, nos remontamos aos anos 50 e estamos asistindo a un fenómeno moi cambiante, a sociedade cambia, pero isto tamén. Unha sociedade cambiante na cal se democratizou o turismo. É dicir, aquí vemos unha cantidade moi pronunciada de xente que nos visita, pero tamén hai turismo que nos visita non por a raíz cultural, sino é un turismo de selfie. Vale? De chegar diante do obradoiro e dice, viche Santiago? Sí, sí. Estiveches nas escaleras de Domingo de Andrade no Museo do Galego? Que? Non hai absolutamente sentido. Logo, sí que xera riqueza. Onte saiu, están chegando, e sabedo perfectamente, 3 transatlánticos alemáns, 95 autocares con máis de 65 persoas, moitos deles venen a Compostela, porque será Compostela o Parangón con Pontevedra, non é axeitado, descúlpame, non ten nada que ver a proxección internacional que se lle deu ben ou mal a Santiago de Compostela que a que pode ter Pontevedra, moi escorada dende fai moito tempo, é unha visión moi particular e tamén criticable. Outra cousa é que, insisto, 95 autobuses. A opción a máis solicitada é Santiago de Compostela. Poden ir a San Andrés de Teixeiro, a Costa da Morte, Ourense, Lugo. Pero temos medios para levarnos nun bus 1 hora, 2 horas, 3 horas de viaxe. Porque teñen que voltar, as 6 tens que voltar ao barco. Entón, replantexemos que queremos ofrecer. Que temos para ofrecer? E con quen o vamos a facer? Porque os profesionais, aquel xente da hostelería, vexo que hai xente que compañeros e demais, eu difiro moitísimo do que di algún profesional que hai por aí. Estou me tirando pedras contra o ritmo, difiro moitísimo do que se está divagando e das anécdotas e historias que contan a xente aquí. Incluso nos medios, nos mass media, o que se publica, que porquería de página web. Hai que mellorar, temos que andar cos tempos e temos que actualizarnos. Os estudantes, é certo, eu tamén sofro o mesmo, vivo en Xeneral Pardiñas e teño piso de estudantes, teño piso destos turísticos. A educación ven da casa. A mí me deu unha educación, montei nas boas aquí en Compostela, pero nunca desistí. E a xente antes non salía porque había unha vida nocturna. Están despois olvidando por completo que Santiago se só habitada polo día. É necesaria unha vida nocturna para tomar algo, para que a dormir e marchar ao día seguinte. É necesarias ofertas por parte da Oficina do Turismo de Consorcio de Santiago, que se les pagan da Xunta de Galicia, para ofrecer posibilidades e ofertas. Os conventos é moi difícil acceder a eles. E vos digo, claro, e que hai de pagar? Porque claro, aquí todo é for free, todo é free. Todo é free. E ti pasaches 5 anos con a axuda de quen sexa, traballar no mellor para que sexa free, para vivir a calidade. Cuidado, replantexadevos moitas cousas do vosso entorno. E outra cousa fundamental, o turismo, eu sei que quero no turismo. Turismo sustentable, con ideas boas, con profesionais bons, no que haxe unha convivencia táctica entre legalidade e tamén so de cidadans, podedes denunciar. Eu non vos deixo aí poñer cosa forga ningún, nin denunciar constantemente, non son consciente. Eu denunciei cando firmaba, por exemplo, informes histórico-artísticos que firmaba, un arquitecto, non eu.
volvemos cos candidatos do PP, outros que queren número, cifra, edificio, renovación, sin contido. Non hai contido, non hai nada detrás, son puro telón, son unha fachada, non hai nada, non hai contido. E logo están o ambiente, os animais, os paseos por Rosarela, meu Deus. Gracias pola aportación, meu moi ben no confinamento, Fixen a ruta de Conxo. Quen vai a Conxo? Pois Conxo ten un Cristo feito por Gregorio Fernández. É unha das capelas máis maravillosas de Compostela, que non te vai a falar a catedral compostelana. Pois que hai. Entón, hai que cambiar. Temos que reunirnos de vez en cando. A mí tanto que estou, temos que reunirnos de vez en cando, pero temos que sentar as bases. Isto é, temos que convivir, pero hai que crear estruturas fortes. E insisto, o tema da profesionalidade. Eu estuve no resido durante moitos anos, non sabéis a pasar os políticos, ou non? Pasaron todos? Sí. Bueno, estuve no resido durante moitísimos anos por xente que creía que na idea de cambio, na idea de prosperidade, na idea de Galicia, tal, que sigo facendo o meu traballo individual a través das miñas redes e das veces que me deixan a ese señor con 10 personas dentro de Salomé. Son ese señor. No, me refería que non hai tantos turistas todos, Sí que hai, porque mira, eu vou contar unha anécdota de porque, pero, por exemplo, o mes de agosto do ano pasado, yo no digo agosto, yo no digo los meses de verano, yo te hablo de noviembre, o mes de agosto, diciembre. sí, o mes de agosto do ano pasado, temporada alta, que xa agora. Eu case vai empezar. O mes de agosto do ano pasado, estábamos na catedral, sabes cantos días? Porque claro, non te dejan pasar a todos. Muy de todos, la iglesia es de todos, el patrimonio es para todos, pero ni podemos ni susurrar. Me explico, sabes cando estábamos antes da mesa do peregrino? 75 na nave central. Sí, pero yo hablo del resto del año. Sí, sin duda. Eu estou El resto del año soy 75 na das nave. oracións, hai que facer oracións para os da casa. Eu como traballador, como estudante, como funcionario, que los hai, pues necesito tamén opcións de ocio, necesito meu teatro, necesito a miña ópera, necesito as miñas exposicións de calidade. De calidade, non o que nos están mostrando. Que isto, Dios mío, que xa codeo tivemos. Concertos. Isto vai ser o futuro de Santiago. O solo que vai ser o futuro. Eu quería decir unha cosa sobre a música. É que non teño nada encontrado con a música, pero... Non vou encontrar a música. Vou encontrar que cando di que ven tantos transatlánticos que chegan tantos autobuses a Santiago, que eu entendo que pos guías, pois que será bo, ou sea, eles terán que ganar o seu. Pero eu como que vivo en San Francisco e deixo pasar cada un dos que pasa por ali, podo decir que vexo a hora que entra e a hora que sale. E esas personas, ese guía, colleunos ali, levos a pasear e despois vai coller outro e xa vai ali. E esa xente, se deixou algo, deixoulle. O guía, que eu non teño nada en contra deles, ao contrario, os días que me devo de maravilla con eles. Pero quero dicir que o que non é justo é que cheguen tantos transatlánticos e só veñen a Santiago a gastar pedra e dar un pouquinho aos seus turistas. Y la casa se la quieren cobrar a los hoteles. E esos que chegan aí, que deixan en Santiago. Solo quero que me digas como guía que deixan en Santiago a parte de pagar o calor. Por favor. Pues sí que deixan muchísimo. Sí,
porque 900 turistas de cruceiro non son saturación e 500 turistas de vivienda turística que se quedan pola noite sí son saturación. A ver, porque un ven 2 horas e volve para Coruña e outro queda a dormir e deixa cartos a xente de Santiago que tira aquí a unha casa. A ver, e tal. Eu entendo as prioridades do guía turístico que ten que vivir, entendo que o seu traballo é moi difícil, pero esas non son as prioridades da ciudad. Estas non son as prioridades da ciudad. No, cuidado, non me malinterpreten. A ver, eu quero justificarme aquí, non me malinterpreten. Unha cousa que é o turista, que unha cousa é o visitante. Exacto. Unha cousa visitante e outra turista. O turista hai que ofrecerle posibilidades de quedar, de ocio, de comer, de pernoctar aquí. A xente aquí non pernocta, porque ten agora un sistema moi bo, sobre todo o tren, para comunicarse con outras cidades moi conhecidas galegas, e hai que ofrecerle posibilidades turísticas, tamén outros tipos de produtos, para que se queden aquí incluso unha semana. Aquí hai moito que ver, pero se vemos, facemos o círculo en torno só a Cidade Bella e non alternamos nada a outros aspectos, non se promoven outros aspectos, iso pasa nos cruceiros. E, por certo, en todos os cruceiros que estiven eu, que son bastantes, e non cobramos tantos, créanse. Non yo cambio. É unha vida moi sacrificada. Os cruceiros non poden levar nada porque lle venden todo o cruceiro. E seino por Non, pero só debe decir unha cousa, esa no, quero dicir unha cousa porque, a ver, como no cruceiro, no turismo de cruceiros, hai sempre unha hora, será máis ou menos, pero hai unha hora no que ti os tens que deixar para comer, para tomar un café, para comprar algo que queiras. Me dice que o club de Internacional de Prensa, nós aquí somos visitantes, turistas, porque como peche na porta, vamos ser turistas. Mira, eu quería felicitar por esta iniciativa, que nos juntemos é moitísimo, moi importante. Entón non deixamos a división e os intereses particulares de cada un, senón intentar ver o que nos une a todos. Iso é moi importante. E aquí tenía que sair unha iniciativa sin unha convocatoria nova. Por certo, hai algún representante do Concello, do Consorcio aquí? Oxe teña moitas cousas que facer. Entonces me parece que de aquí a asociación, por exemplo, de veciños do Castillo ou en Setercio de Vos, salir de aquí xa con unha convocatoria. Os encontros son fundamentales para encontrarnos e razonar e ver o que se pode facer. Logo, pues, no Concello xa sabemos pasar distintos colores, distintos equipos e todo se bonito. Que sea desgracia. Nada máis, solo darnos las gracias. Me vai matar ese ambiente. Aquí falamos de administración, de concellos, en un momento sería o caso da Iglesia, que hai en este máis turismo masivo, ruidoso e incontrolado. É dicir, actos como o do ano pasado, de meter a 20.000, creo que se me meter a 20.000 personas, aparte das que saen de turismo, así a Cañón de Santiago, é unha relación. Non é os casos de visitantes, unha boa campaña que habrá que Señoras, quisiera agradecerles de verdad a súa presencia, que eran moitas preguntas pendentes, moitas intervencións pendentes, pero disculpas, pero bueno, espero que sean máis oportunidades. Pero que quede claro que queda un político, unha política que tamén ten moito que facer e que tiña moitas ganas de escoitar isto, porque é parte da cidade. Que quede claro. Queda claro. E agradecer a Club Internacional de Prensa, que está acompañado, sobre todo tamén a Viturga, a Asociación de Vivendas Turísticas de Galicia, que foi quen organizou este encontro.